boas-vindas, amantes da boa cociña, e benvidos unha vez máis á Cociña de Ondas. Hoxe viaxamos con noso autobús ata Mariña Lucense, exactamente ao Porto de Celeiro, no Concello Mariñán de Viveiro. Apagamos os motores, prendemos a cociña e recibimos a Isabel Rodríguez, subdelegada do Goberno en Lugo e unha amante da boa cociña e dos produtos desta contorna. Isabel vai nos preparar unha receita de produto 100% galego e, como veredes, de primerísima calidade. Así que gozade e non perdades detalles. Moi boas, Isabel. Contanos, cal é a túa receita para hoxe? Bueno, a miña receita que vou a preparar hoxe é merluza en salsa verde. Merluza, por suposto, do pincho de Celeiro, que é das mellores. Entonces os ingredientes para esta receta, pues bueno, son uns lomos de merluza, 4 lomos de merluza, 2 dentes de allo, unha cebola máis ou menos mediana, un ramillete de perexil, 12 almejas, un pouco de fariña, viño blanco e caldo de pescado. Non? Entón xa vamos a empezar a preparar, pois a pelar os allos e a cebola. Iso é, sen perder un minuto. E contanos, Isabel, é doado a toparte na cociña a diario? Pois non é fácil, eh? Poucas veces, non é algo que me guste moito. Si teño que facer o fago, pero bueno, non é unha das miñas cousas preferidas a cociña, eh? Vale. Vamos a pelar tamén a cebola. E contanos, Isabel, como foi iso de elexir esta merluza para cociñar hoxe? Hombre, é que estando en Celeiro, pois un dos ingredientes millores pois, que hai aquí en Celeiro e en todo, eu penso que para toda Galicia, pois é a merluza do pincho de Celeiro, non? Que é algo exquisito, de moi boa calidade e que bueno, que aquí pois temos moi, moi amao, non? E que te vincula a ti a esta terra? Pois que desde fai máis ou menos 24 anos, pois estou traballando, viñen a traballar aquí de médico a Celeiro, ou a Viveiro, perdón, de médico, estuve traballando pois 24, máis ou menos 24 anos, hasta que, bueno, me fun a subdelegación do goberno. Bueno, primeiro a picar a cebola e o allo, e despois xa empezamos co prato. Xa empezamos a preparar o plato. Pareceme ben, pasiño a pasiño, todo ben picadiño. Isto por aquí así. E na mentras picamos esa cebola, atención, pregunta, cal é a receita perfecta para sobrevivir á subdelegación do goberno? A receita perfecta para sobrevivir? Pois ter paciencia. Un pouco de paciencia, un pouco tamén de man esquerda, a veces, pero bueno, sobre todo un pouco de paciencia e levar as cousas con calma. Como en todo na vida, non? Eu penso. Certo, a paciencia é a virtude da sabiduría. Pois non se che ve mal a mao para non cociñar a miúdo. Non. Bueno, antes sí que na cociñaba máis, agora moi poucas veces, eh? Por sorte, meu marido cociña moi ben e a maioría das veces pois faina el a comida. E ten el algo que ver nesta receita? Ten algo que ver nesta receita? Non. Non, porque, bueno, eu antes era do interior, non? Entonces, pois, bueno, pescado no interior, somos máis de carne no interior, non? Perfecto. Bueno, con un poquinho de aceite de oliva, ou tamén en Galicia, pois, temos aceite de quiroga, que tamén é moi bon, non? Dos mellores do mundo. Ahí. Canto aceite lle botamos? Más ou menos que tape a parte de abaixo da cazuela. Cuidado, Isabel, non te queimes. Primeiro botamos os allos para que se doren un pouquiño, sin que sea moito, para que non se queimen. E unha vez que estean un pouco dorados allos, pois xa botamos a cebola. Que vai a pochando? Bueno, os allos xa están casi dorados. Vamos a ver aquí. E agora vamos a añadirlle a cebola.
cebola cuando máis despaciña poñamos, pois moito mellor, para que non se queime. Xa empeza a vir o autobús á cociña da boa. E mentras está dorando a cebola, vamos a picar o perexil xa para dispois. Echar un poco fuego. Este mes ya está listo. Etendo relación como tes, co sur e o norte da provincia, gostas máis dunha boa carne ou dun bo peixe? Bueno, son máis de carne. Lógicamente, o ser do interior, da zona de Monforte, pois son máis de carne, inda que, bueno, desde que estou aquí e estou en Lugo, pois, bueno, aficionei-me tamén un poquinho o pescado. Pero onde este un churrasco... Estamos agardando pola cebola, non sei? Claro, e cuanto máis despacio vaya, pois moito mellor. Que non se queima e suelta máis o jugo. E ti, Isabel, como médico, sabes ben da importancia dunha dieta equilibrada para gozar dunha boa saúde, non? Pois efectivamente, desde logo o pescado pois é importantísimo nunha dieta que sea equilibrada e saludable. Mentras se termina de facer a cebola, voulle botar un poquinho de sal á merluza. Tamén a veces se lle pode botar un poquinho de pimienta, pero bueno, a mí non é que me guste moita pimienta. Non tampouco moito sal, porque, bueno, logo as almejas tamén van a soltar sal. Bueno, tamén é importante que as almejas pois, se poñan pois, como 2 horas antes en auga con sal para que expulsen as areas. E pois, non encontremos esas areas aí pois, na comida. Esto xa prácticamente está. Vamos a botar unha cucharada de fariña para espesar un poquinho a salsa. Agora temos que remover ben para que se coza esta fariña e depois non nos dea sabor a fariña. Agora botamos a copiña de viño blanco. Ale, hop! Deixamos que levante fervor para añadir o caldo de pescado, para que si se vaya evaporando un pouco o viño. E engadimos máis produtos da terra. Un ribeira sacra. Un ribeira sacra, por certo. Da miña zona tamén. E que, atréveste cun pronóstico sobre a declaración da ribeira sacra como patrimonio da humanidade? Hombre, espero que sí. Desde logo é unha zona preciosa e creo que debería ser patrimonio da humanidade. Non é porque eu sea de cerca, pero a verdade é que é impresionante pasear por ali, por os viñedos da Ribeira Sacra. Da que non é moi fácil de traballala, non? As uvas ali, pero bueno, desde logo o sitio precioso. Vamos a esperar a que levante este o fervor. Pois non parece esta unha receita moi complicada, non? É moi sinxela e o produto pois, é natural segundo o tres da pescadería, non? E máis con estes lomos que hai aquí que son impresionantes. Todo iso o único que lle añades é un pouquiño de salsa. Nada máis. Ves? Xa está empezando isto a ferver para que se evapore un pouquiño do viño e xa vamos a añadir o caldo de pescado. Añadimos o caldo de pescado e deixamos outra vez ferver un poquinho para que se siga evaporando o viño. Pois, falando de transformacións, Isabel, como foi o salto da medicina á política? Bueno, pois fai anos, supoño que aquí estaba de alcalde, supoño que vos acordades moito, este alcalde Melchor Roel, e foi o que me meteu no mundo da política. E, bueno, a partir de aí, estuve de concejal aquí no Concello de Viveiro,
estuve con Melchor y posteriormente con la alcaldesa, con María. Y bueno, a partir de ahí, pues bueno, surgió la subdelegación de gobierno, pero un poco culpable de que me metiera en política fue Melchor Roel. A quien yo agradezco, por supuesto, también, pero bueno. Bueno, a salsa prácticamente xa está, entonces vamos a añadirlle o perexil. E logo xa a continuación a merluza. E as almexas. Deixamos así que colle un pouquiño de calor o perexil. Ben. E xa añadimos os lomos de merluza. Imos coas ameixas. E agora xa, as almexas. E bueno, agora mellor tapamos e en 5 minutos xa está prácticamente feito plato de hoxe, non? A merluza en salsa verde con almexas. Que gana teño de probalo. Bueno, pois isto xa está listo. Vamos a apagar o fuego. E xa podemos emplatar. Vamos a ver. Vamos a poñer en principio solamente dous trozos de preto. Dous trozos de merluza. Aí. Que gana teño de probalo. Salsa. Isto hule que arrecende. E agora pues, vamos a adornar con os espárragos aí na esquiniña. Ben, pois pues, este é o plato de merluza en salsa verde con merluza do Pincho de Celeiro. Quero agradecer tamén, pois, bueno, que o Progreso xa contado comigo para estar tamén nesta iniciativa, que me parece, ademais, unha iniciativa moi, moi fermosa, sobre todo para promocionar todos os produtos da nosa terra, os produtos tan bons que temos aquí na provincia de Lugo, tanto pois, por a zona da costa como no interior. E este, pois, bueno, a merluza do Pincho en salsa verde. Pois moitas gracias a ti, Isabel. E vos, tomade nota dos ingredientes e ide probar que tal se vos dá esta receita de merluza do Pincho de Celeiro en salsa verde. Xa me contaredes. Vémonos moi pronto nesta cociña de ondas. A saber onde e con quen. Ata entón, comede ben e sede felices.